No, é que os asentamientos así coa cabeza... No, que xa portavoz do BNG. Sí, pero me queda mal remedio. Despois mirou. No. Despois hai que mirar. No, non teño por que mirar, isto te queda a palabra. Antes de que mirar. Ten a palabra a portavoz do BNG. Nada, que me remito ao que xa teño manifestado en outros vídeos anteriores e reitero a petición de que se aprobe videoacta no Concello de Rois e que, máis tanto, non vamos a participar na votación de actas que non se corresponden coa realidade dos feitos e que disfrazan determinados debates. Vale, moi ben, queda repetido. Vai debatir excepto os Espero que non me aparece na acta. para os compromisos. Excepto os preguntas para incluso. Entonces, Bueno, respecto a esta acta hai moito que dicir. Ortográficamente está perfecto. Que eso está ben, pero en canto ao contido está fatal. Vou a poñer uns exemplos, non vou a ser exhaustiva porque senón estaríamos aquí hasta as 8 da tarde e non queremos. Non. Entón, página 22.4 da orde do día. En todo caso, a parte dunha cuestión formal ou de procedimento, o informe, a pesar de decir que non procede en ningún dos casos tasados, entra moito a elaborar. Isto en teoría dixo Begoña do BNG, pero non dixo elaborar, senón valorar, e cambia completamente o sentido da frase. Na página 24, e xa entramos, seguimos no mesmo fondo. Sí. Aquí indica, hacia o final da página, o señor alcalde comenta que se lles están poñendo trabas aos veciños e veciñas de Rois. Isto, a persona que redactou a acta sacao directamente do seguinte texto. Frase do alcalde: eu trataría de non meterlle a zancadilla ao tren. É dicir, a interpretación que fixo Secretaría ou quen redactara a acta foi: o señor alcalde comenta que se están poñendo trabas aos veciños e veciñas de Rois. Ou que é o mismo, según o redactor, eu trataría de non meterlle a zancadilla ao tren. É dicir, eu considero que o que redacta a acta non debería sacar conclusións. Si o alcalde di eu trataría de non meterlle a zancadilla ao tren, pois será o que hai que refletir en acta e non o que aparentemente poida querer decir, que é o de comenta que se están poñendo trabas aos veciños e veciñas de Rois. Isto pasa en todo, absolutamente en todo. Despois omítense moitas frases, que aparte nese pleno estivese descentrados. Eu pensaba que multiplicaban os pans e os peixes, eso xa non aparece, e así de frases. Continuamos. Página 26, xusto no último punto, é dicir, sería a exención do imposto sobre bens inmobles de Ribasar. A señora Cesares di, igual que o BNG, todo o que sexa axudar a veciñanza dunha asociación están a favor. Non dixemos eso. Dixemos que todo o que sexa axudar a veciñanza e ao tecido asociativo que estábamos a favor. Que cambia un pouquinho o contido. Continuamos. Na página 28, onde pon prosegue dicindo que a segunda parte non é porque o que aquí se expón non favorece a amizade coa comunidade internacional, entón quedarían coa segunda parte, pon aquí, pero en realidade coa primeira parte. Por lo tanto, hai un erro. Despois hai outras cousas que tampouco están correctas, pero vou nas omitir. Página 31, no segundo parágrafo, toma a palabra a señora Begoña Ares para dicir que a lei da que ven isto é a lei 20/2021. Ela dixo, ven isto é do ano 2021, que é distinto á lei 20/2021, completamente distinto. Continuamos. Seguinte página, página 32. Aquí din, e aquí xa vou absolutamente a imaginación, o señor alcalde aclara que se trata dunha lei que está publicada no Boletín Oficial do Estado. Realmente non foi eso. De feito, o señor alcalde preguntou que é unha lei, que é o Boletín Oficial do Estado, que non é o mismo que pon aquí.
De feito, vin a acta e vin que era completamente distinto ao que aquí vivimos, que túveme que chapar o vídeo de 2 horas e 7 minutos para... E puntei algo, porque me estaba poñendo enferma. Despois, o señor Tojo Lens di que o Estado é o que os obriga a iso e considera que sempre é a mesma hipocresía. E non, o señor Tojo dixo, e cito literalmente, estamos falando da dictadura que padecemos co seu apoio, a mesma hipocresía, que é distinto ou non. Xa sei que sona mellor como está aquí redactado, pero que non foi o que pasou. E entón, como non foi o que pasou, non pode ser o que este aquí redactado. De feito, hai aquí, a voceira nacionalista opina que hai un desleixo por parte da Xunta das súas funcións. Cuestión coa que non concorda o señor alcalde, dicindo que é unha lei ditada contra o rural. Non dixo eso, dixo que dictatorialmente dictaron. E é máis, pídelle ao secretario que o poña ben claro, literalmente, e non consta ben claro. E é máis, non aparece de nós queremos ovos e patacas, non huevina, e pementos tamén, e non que sexa dolor e dor. Todo eso foi así no mesmo contexto, e non está. Despois, no último parágrafo, na miña intervención, pon nunha parte, continúa a súa exposición dicindo que o que se pretende coa moción é reflectir a nefasta xestión da Xunta de Galicia. Evidentemente, eu non creo que vos quiserades reflectir a nefasta xestión da Xunta de Galicia. De feito, eu non dixen eso, dixen que queríades lavar a nefasta xestión da Xunta de Galicia, o cual cambia absolutamente o contido. Continuamos. Página 33, ao principio. Contesta o señor Esparís Lois recoñecendo que non estaba aquí no ano 2021. Pero, e cito literalmente, sí que me informo ben e recomenda á concelleira socialista, é dicir, a mí, que volva a ler a data porque non é o 29 de xullo de 2021, senón, creo recordar que dixe o 27. É o 29, entrada en vigor. De feito, fíxate que mala educación me deron na casa que dixen eu non é relevante, vou a pasar. E dixenche, equivocarían, pero despois, cagada monumental, a retraíla de tes que mirar o BOE, mira o BOE, porque aí pon claramente que é o 27, Non te fago. Non me fago. Simplemente, para que procures non facer correccións, porque ata día de hoxe, A corrección se pocha facendo hoxe. todas as correccións que fixeches nesta legislatura foron erróneas. Todas, sin excepción. Entón, eso. Vamos a ver. Sí, pero, a ver... Vamos a poñer tempo para isto, porque, a ver, Moi ben, según a súa parece ben. opinión, según a súa opinión pode falar aquí o que queira, pero vamos poñer tempo para iso. Pero aí non levo os meus 5 minutos de Non intervención. hai 5 minutos. De todas formas, eu vou acabando. Digo porque además está poniendo dicindo unhas cousas que... No, estou dicindo está dicindo que son erróneas, eso é un juicio. Se dixe moitas veces, usted vale para que entrou en vigor este Real Decreto 29 de xullo, podería asegurar que usted non diga o houve que juicio. queira, según a súa percepción. Sí, Non según a miña querer corregir os percepción, demais. Non querer... ese Real Decreto do 27 de xullo de 2021 que se publicou o 28 no boletín oficial non entrou en O seu 29. problema ten usted con usted misma, non digo o contrario, pero agora digo yo usted ten, pero por favor que corrija, pero creo que ten... Da igual, esto todo, igual que Altri, é dicir, a moción de Altri, e etcétera, hai exposicións que se fixeron que están completamente modificadas. Que se dixo unha cousa e a persona que redactou a acta as interpretou. Ortográficamente correctísimo, perfecto. Pero, desde o punto de vista do contido, pois non está ben. E, por tanto, nos vamos a votar en contra. E facemos mención, como a sempre, a, por favor, videoacta pelluxa. Bueno, vamos a ver, eso que queda recogido en acta, lógicamente. E os erros tamén, porque nos son erros. vamos a decir o que estamos a comentar sempre. Es unha interpretación, pero de todas formas, esas correccións son de parte. Non son de parte. Son da súa parte. Nós, a nosa parte, estamos de acordo co que hai e vamos a votar a favor. Vale? Perfecto. Co cual, recollimos eso para que ver a súa opinión
perdona, non No, o xalá fora, é a súa opinión. A realidade só ten unha dirección. Bueno, é a súa opinión. Ya está. É dicir, a realidade está no vídeo, Bueno, vale, é a súa opinión. Isto é simplemente unha interpretación. Vale. Isto Nos é unha votamos a interpretación, favor correcto. e usted En contra. vota en contra. Sí. Pero xa dixen que non participo na votación, que o interprete o secretario como considero oportuno. Bueno, e despois vamos tamén entonces á segunda acta, que é da sesión extraordinaria do 13 de maio de 2024. Tamén con palabra portavoz. Reitero outra vez Reitero o mesmo, sí. E o que estou tamén. A ver, Podo quitar a corrección, se facer. non está, non. Eso que Isto non ten nada. Aparte, eu non estiven, así que eu non voto. Que aí é a secretaria das mesas. Sí. Ese Es tamén que é. trata un sorteo de mesas, sabes? Porque así non, a ti estaría con interpretación de datos, No, pero habría moito que venir aí, xa. Eu non estiven. Bueno, pasamos entonces a favor, ¿no? Abstenemos o votar a favor. Sí, claro, evidentemente. Eu non voto. Eu non estive. Ah, ti non estiveches, claro, eu sí que voto. Bueno, pasamos entonces ao punto número 2, que é a modificación da ordenanza reguladora do precio público pola utilización dos polideportivos municipais. Proponse aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza reguladora do prezo público pola utilización dos espacios polideportivos e someter a información pública a dita aprobación provisional por plazo mínimo de 30 días. A ver, eu vou facer unha proposta, que é que se vayan todas xuntas. Vale. Porque Sí, se pero ten bueno, o no. secretario que dar todos os puntos das súas No, que lea. pasamos a dous, que sea catro, non as sobre o pasa que vai cada unha por un punto, pero O sea, bueno. por eso digo vamos. que lea a resolución, Sí, ten que a- ler formalmente Lea, e facemos o debate en conjunto, digo eu. As tres, Se as aprueban para... los puntos están. Ser, pues votamos a favor. Sí. Sí, claro. Vale, perfecto. Hai que votar separado. De los tres puntos Sí, son. sí. Aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza reguladora da música e aprobar provisionalmente a ordenanza reguladora da autorización da piscina municipal. Vale, entón, a ver, primeiro será unha introducción. Eu entendo que isto é unha obriga, por así decirlo, derivada da última sentencia, non? Na que hai que pasar de tasas, como estaban establecidas algunhas dos, vamos a chamar de régimen, que non sei se é correcto xurídicamente, do que se pagaban por algúns servizos municipais, a prezos públicos, que aí sí que permite, pois, no caso da piscina, facer discriminación entre residentes ou empadronados no Concello e outras persoas que non están. Ou se non é ese o motivo único e hai outros motivos, tamén gustaría sabelos, porque que non lo presenten así, ocurridos un xeito así de repente, modificar as ordenanzas de prezos públicos e que sexamos nós que tenemos que interpretar a conto de que ven a hora de repente actualizar, se é simplemente unha actualización de prezos, porque estaban desfasados, algún deles estaban nos prezos en pesetas. Entón, efectivamente, necesitaban unha actualización, ainda que entendo que se viñan xa actualizando de facto, e demais. En todo caso, espero despois esa información de cal sería o motivo de que se lles ocurrira agora facer esta actualización, que nos parece correcto a priori a orientación que levan, pero a nós sí que nos gustaría facer, e de feito vamos a facer no tempo de exposición pública e de alegacións, que se teñan en conta máis situacións para o sentido de bonificacións ou descontos. Atendendo, por exemplo, a situacións familiares, situacións económicas, renda e demais que non están agora contemplados, si o tema de minusvalía, si o tema en algúns casos tamén de familias numerosas ou monoparentais, pero non hai en ninguna delas un criterio pensado para a renda, pensado para persoas que non teñen o mellor recursos, ni siquiera para pagar unha cuota tal, xa sei que na da piscina é máis simbólico porque están empadronados, é unha cuota moi baixa, pero se non na escola de música, o mellor sí que pode ser interesante prever algún criterio que poda atender a renda e situacións de vulnerabilidade para acceder aos servizos. Entón, nós facemos esa proposta aquí, gustaríanos que o Goberno a tomar en consideración, o vai negar, vai a presentar de todas formas no período de alegacións de 30 días, esas e outras, e a espera da resposta das preguntas, dos motivos que os levaron a facer esta reforma, pois, a priori, a espera de como que finalmente, na toma en consideración, vámonos a abster. Despois, se se incorporan na final as aportacións do Menega, consideraremos que facemos na votación. Non quero palabra.
Nos queríamos facer exactamente a mesma aportación, é dicir, pensamos nas 20 familias, non? Que falamos cando foi a aprobación dos orzamentos, esas 20 familias, bueno, pensamos especialmente en elas, pero pode existir máis casos, non? Que están nunha situación de risco, que non teñen para pagar as facturas da luz, e que claro, que poden querer ir á escola de música, que poden querer ir á piscina, e que pode ser o caso de que non teñan, que económicamente non poden facer. Entón pensamos en facer exactamente a mesma proposta que acaba de facer o BNG, é dicir, que exista unha exclusión para esas persoas que están en risco, persoas do Concello que están en situación de risco ou que teñen unha renta moi baixa que non lle permite facer estes luxos. Entón, nos, igual que o BNG, no caso de que se incorpore a exención, vamos a votar a favor, no outro caso, temos que abster. A ver, no caso das persoas máis vulnerables, sempre se cubren. Por exemplo, a nós danos un listado, a educadora familiar, de casos de rapaces que queren participar, e sempre van gratis, sabes? Claro, pero xa que se aproba a ordenanza, o lógico sería que estivera esas casuísticas incorporadas no articulado da ordenanza. Porque está o de familia numerosa, pois un 5, un 15, según o caso, pero non está... Tampouco quere dicir que vayan a ser sempre, sabes? Pero non é que tienes que poner nominativamente a que te Claro, non ten que ser o caso concreto, senón a situación. A exención do prezo público para casos de familias ou persoas en exclusión social ou establecer un criterio de renda. Eso queda a arbitrio de horarios. O que digo é que hasta o día de hoxe sempre se cubriron, o sea, os gastos todos de esas persoas. Sí, claro, sumou no Concello... Pero nese caso queda a benevolencia de interpretación do tal. Non habería unha legalidade, vamos a decir, que estableza iso. E agora que se aproban as tres, pois podíase incorporarse, ao final é incluir un punto nun artigo, pois xa está creado, non? Supostos de non exención, artigo 5, no caso dos polideportivos municipais. Claro, o que significa que está contemplado, é que non fai falta, non está contemplado. Pero non se está, de facto xa se fai. Está aplicando, pero non está contemplado. No, pero bueno, de facto xa se fai. Estás aplicando. Estás aplicando. Claro, pero se vos decidides non aplicalos, Pero ese non é o caso, non é o caso. Non é o caso. Calquera persoa, calquera familia se pon en contacto con asuntos sociales e eles con deportes, cultura, o que sexa... Non podemos incorporar en pleno. Claro, que ao final é formalizado nada máis. É darlle unha dotación legal, nada máis. Tampouco non vexo tan problema, e non tomedes como unha crítica, simplemente... Claro, é unha aportación. Enriquecer o documento. E da publicidade tamén non é unha práctica que está desfacendo, senón a xente como se entera. Claro, hai xente que pode estar en situación económica dificultosa e que non ten por que pasar polos servicios sociais, pero se sabe que hai unha serie de exencións e que están publicitadas a través da ordenanza, pode vir a preguntar e pode solicitalas, anda que non estea nos servicios sociais. Por exemplo, se estableces un criterio de renta, os que teñan ingresos de menos de non sei quanto, o mellor non teñen solicitada a situación dese risco de exclusión en servicios sociais. Mais que, joder, que agora hai un periodo de emendas que tamén ainda se pode estudiar. Claro. Eu non digo que podedes hoxe, simplemente digo que cando venga a definitiva se incorpore, que valorelles a cuestión. Por iso agora mesmo vou me abster co texto actual. Porque se non podemos presentar a emenda. E xe digo, non Que se votamos a favor non podemos Debe ser, presentar a emenda. tanto é un periodo de 30 días. 30 días, tedes tempo para pensar un pouco Nos nos estamos facendo, por o mundo nadie queda, que digo, que lle obsolete. No, está aplicando cos que están en servicios sociais. Pode haber máis xente que por un criterio de renda podería entrar e que non está sendo atendida polos servicios sociais. Non, pero non ten nada que ver, pode haber un informe que... Acaba de decir que é a través da educadora e dos servicios sociais. Claro, en casos dos que están metidos no programa de educación familiar. Pero hai casos que están en actividades que xa están contemplados e non son de servicios sociales. Non son de... Xa o fan, cando se fai a matrícula, se hai unha persona
que non pode abonar a cuantía da matrícula, Xa presentan é que a xa documentación. o dá, sabes, xa o pon en aviso e xa se fai. E que documentación presenta se non está regulada? A declaración da renta, que sí. Claro, cal é o La de criterio familia. objetivo que seguides para un sí ou un non? Porque en teoría, se estáis facendo que impedides documentación e que estáis seguindo un criterio Sí, objetivo. incluso de un Pero aquí criterio non que está teña unha plasmado. necesidade, según o IPREM e todo eso. Que ten unha renta. Entonces establece un criterio, porque Claro, non porque non modificades existe. agora a Xa, xa, pero ordenanza. bueno, o criterio está, nadie queda sin ocurrir eso, xa está. Vale. Non vale, non vale. Vale, pois a vos, como te dices, é unha interpretación. Vale, pero No, eu non o digo así, iso digo usted, porque... No, dilo, acaba de decir que No, era unha A interpretación. cuestión é que non hai ninguna persona que con Claro, necesidade non hai unha persona que veña a pedir un favor, ou sin ir a unha excursión, ou pero sin ir non a vos dades conta unha... que iso é vir pedir favores. Pero, Como? Eso é vir pedir Non é vir favores. pedir Sí, favores. que se non está establecido legalmente, e eu non sei que ao que teño dereito e o que non, é vir pedir un favor. E iso non ten por que ser así. Ten que haber unha legalidade e eu, antes de vir aquí, saber ao que teño dereito e o que non. Mas, E onde está o límite? teño unha dúbida sobre eso. Como justificadas? Que ten que emitir un informe a servicios sociales e como se pode justificar o non pago, cando aquí non está Claro, dado no no renta. renta, non o IPREM, A excepción. Se vos estáis, si para a maioría da población isto non E que está aquí están aplicando contemplado, unha norma que Non sei que non existe. Por eso digo, desde un punto de vista legal, a millón, Pero en realidad No, teñena, sí, que sí, simplemente sí. había que redactarla. No, está aquí intervención, non sei, quero si pode... non sei. concretar máis, pero é igual, como non vai ser aí, por favor. No, a ver, eu pregunto porque tamén me surgeu eso. Eu creo que o tema está claro. Que está ben que se faga, pero se podemos Estamos a formalizar o tratar o bloque. tema e non máis. Vale, entón, o que pedimos é unha cousa que é poñer ao día as cousas de moito tempo, que as ordenanzas que están en pesetas, está claro, e hai unha diferencia entre moitos anos a día de hoxe, a vida e todo eso que subeu. Por lógicamente o que pedimos é unha actualización pequeniña do que... Entón non ten nada que ver a E sentencia. pedimos o voto a favor. Si convén a ustedes votar... Temos unha pregunta, se tiña que ver co cumprimento da sentencia que diferenciaba entre prezos Bueno, públicos e casas ou non. Non está contestando. Pero iso é unha pregunta. Pero é determinante para poder saber cal é a motivación de que está detrás disto. Estamos poñéndonos así, sabe? Non é cuestión tampouco deso. É unha pregunta, este é un debate, non son preguntas solamente. Que quere que lle diga? Non, você ten unha obriga de dar unha información que non aporta Eu xa lle estou dando. sobre os antecedentes. Pero xa lle estou dando. Non, non está contestando. Estou lle contestando. Non ten nada que ver con iso. Vale, que é unha pregunta. Estou lle dicindo si apoia isto ou non. Eu xa dixo a miña resposta. Que está- Agora mesmo que vamos usted- a externos, Vale. se vostede despois Vale, aceptan pues moi algunha ben. das enmendas neste sentido Vale, para pues- poñer o BNG neste período de 30 días, votaremos a favor Pois para despois. poñelo claro, sí, vale. Mira, ustedes ten, sí. Pero é igual. É que para poder Pero meter que unha non emenda hai que absterse, Vale, se pues votamos está, a favor, Jolín, non estamos debatindo cousas que non ten. Estamos a favor, pois xa está. Si se absteñen, pois absteñen. A noso grupo vota a favor. Vale. Non hai que dar tantas voltas ás cousas que son moi sencillas. Pero bueno, se queremos poñerlle voltas ao campo, poñerlle que... Pasamos entonces a moción do BNG que recolle as reclamacións da CIF dentro da campaña Stop Precariedade e Traballo Digno. Sí, se quere leer ou se la quere leer. Non quero lerlo, pero quero defender, claro está. A defenderla, sí, claro. Vamos. Si me dá a palabra. Sí, ten a palabra. Vale. Nada, como xa recollen na orde do día e no título, pois efectivamente isto recolle unha campaña que levou adiante a CIGA en relación coas condicións laborais e de dereitos dos traballadores e das traballadoras. Entón, hai unha parte que efectivamente, seguramente ustedes aproveitarán para aportarlo de fora, que depende do goberno do Estado, que é a normativa laboral, que tamén aproveitamos para recordar a necesidade de que se reforma e se recuperen dereitos que foron perdidos no seu momento, grazas tamén a unha reforma aprobada polo PP e polo goberno de Mariano Rajoy, pero que iso non é óbice para que desde a Xunta se podan tamén poñer en marcha medidas que favorezan o emprego, sobre todo o emprego digno e de calidade, porque agora mesmo o que se está dando é un incremento do emprego a tempo parcial,
un incremento tamén de número de contactos que, como xa non hai contactos temporais que rematan en período de proba, entón hai moita xente traballando, pero con unhas condicións e uns salarios que non permiten, por exemplo, no caso dos mozos, a emancipación, ter unha vivenda propia, poder formar familias, se iso é o que quixeren. Entón, por iso é necesario tamén desde a Xunta facer uso das súas competencias en materia de emprego, solicitar aquelas outras que están contempladas no Estatuto de Autonomía e que permitirían tamén avanzar ainda máis nesta materia para poñer remedio. Xa tamén vou a poñer unha tirita antes da FIDA, que me vai a decir que no Enrois non hai problemas de desemprego, que estamos todos empregados seguramente, pero sí que hai moita xente que ten problemas de emprego, sí que hai moita xente que tivo que marchar deste Concello fora, até que vostede xa nos ten negado de presentacións que non hai emigración no Concello de Enrois, fora da Galicia e fora do Estado español para atopar traballo. Entón, bueno, todo ese tipo de medidas parecen importantes e relevantes tamén para os vecinos e vecinas de todos. Ten a palabra aquí o concelleiro Antonio París. Bueno, antes de nada de comenzar, gustaría darlle enhorabuena a Patrick por un minuto de gloria de antes, pero vou recalcar que consulte o BOE e mires que Real Decreto 337 de 2021, 27 de xulio, publicado en 28. Publicado en 28, entrou en vigor ao día seguinte da súa publicación, o día 29. Vale, está aquí, gracias. O 27. Entonces, respecto á moción do BNG, primeiro gustaríamos saber se a implantación das novas tecnologías na economía afectan ao traballo, xa que nun punto da moción indicadas que afectan, que desvaloriza o traballo, e noutro, no acordo, indicadas que favorecen. Entonces, bueno, gustaríamos saber se realmente favorece ou desfavorece. Non me quedou moi claro. E podes contestar, pois como alcalde non podemos entrar en debates. Entonces, depende como se use, como todo. Respecto a outro punto. Poden favorecer ou poden desigualdade de xénero. Sabes onde está a desigualdade de xénero? Pois cando a CIGA firma convenio similar, por exemplo, o noso Santor Conserveiro, firma un convenio onde hai unha diferencia entre homens e mulleres. Por exemplo, un home axudante cobra 38,30 euros. Unha muller oficial de segunda, que é unha categoría superior, cobra 37,28. Outro caso, un oficial de primeiro, un home, cobra 40,34. E unha maestra, que é unha oficial superior, unha categoría superior, cobra 38. Pois isto é o que firma a CIGA no sector conserveiro. Entón, a Xunta de Galicia, xa vimos recalcando desde que isto entrou en vigor, isto iba a producir fendas de xénero e evolución dos fixos discontinuos. Entón, desde entrou en vigor, en 2021, o Goberno galego redacción da modalidade de contratación de fixos discontinuos escolan de precariedade e incerteza. Como decía, sí, incrementaron os fixos discontinuos pasando de 14.000 a 33.000. Pero a Xunta continúa traballando para garantir o poder adquisitivo das familias un emprego estable e mínimo, como políticas para proteger o emprego, unha xente transformadora, para acabar cas fendas que afectan sobre todo as mulleres, como o plan corresponsables, que apoia a conciliación das familias con menores de 16 anos, axuda a conciliación de autónomos, colaboración cos concellos, que de 2009 invertironse 85 millóns de euros, e a nova lei de igualdade, que impulsa a administración de horarios de traballo. Respecto á xornada laboral, o Goberno galego se ten en marcha programas para poner unha xornada laboral flexible que se adecue a todos os traballadores e traballadoras, e a Xunta está a favor de medidas que implican a mellor de calidade de vida, as condicións laborais e dos traballos. E agora, canto a reducción da xornada, a reducir a 35 horas e 4 días a semana, é unha cuestión moi complexa que debe abordarse con consensuarse no diálogo social. Toda a decisión desta índole, xa que non é unha decisión menor, ten que vir acompañada dun cálculo real do seu impacto económico. Entón, pedimos que a posibilidade de reducir a xornada prime o compromiso ca calidade do emprego, que xa que os cambios non serían admisibles e con eles se acentúa a precariedade laboral.
E respecto ao emprego, que falabas de Rajoy, desde que chegamos, pois mira, hasta febrero de 2004 reducíronse os parados en 80.000 personas. En a afiliación á Seguridade Social incrementaronse 25.000 personas. A tasa de paro menor, sí, un 3.75. A tasa de ocupación é maior, sí, un 67.28. E continuamos con menos paro, máis emprego e de maior calidade. Por exemplo, o emprego femenino. Crece a ocupación, diminúe o paro. Máis traballo entre a mocidade. Menos parados de larga duración. Nos últimos 5 anos reduciron 8.800 parados de larga duración que significa un 37,0%. E melloran a situación dos fogares. Todos os membros activos son ocupados e diminuen os fogares onde todos os membros estaban parados, ou sea, estaban con situación de desemprego. E na comparativa co Estado, o paro baixa na nosa comunidade a maior ritmo que no Estado, sobre todo no anual, con 6.31 puntos máis que no Estado. E por último, Galicia é a cuarta comunidade española con maior ritmo de crecemento dos salarios no período 2009-2023. Claramente, o tema este de que PP acusa a Cezanos de manipulación do FIS, creo que tiña que contratar Chachi tamén para tomar nota dos datos, claro. Ademais, diza que son moi patrimoniales. Sube máis, sí, esperamos os últimos pola cola. Ainda que subamos, seguimos estando por baixo da media. O da ocupación non é certo esas cifras que acabas de dicir. En todo caso, eso non é o relevante. O relevante son os puntos que acabamos de aprobar. Eu propoño aquí que é que o acabamos a votar, non a propaganda que me acabamos de vender. Entón, reclamar ao goberno galego que se aprobe un plan galego de recuperación económica e de estabilización. ¿Estás a favor, sí ou non? As cifras de paro desde 2004, se tes en conta todos os 300.000 mozos que marcharon para fora desde esa época, claro que eran as contas. Porque hai moita xente que non consta aí nas cifras, obviamente. Estades a favor ou non de derrogar a reforma laboral e eses dereitos que se recurtaron, como pode ser a indemnización por despido elevada a 45 días, por exemplo, recuperar o informe da autoridade laboral no caso dun ERE, para que non se poda despedir alegremente as persoas e que vayan para casa sen traballo, porque se pasa, a todo o mundo igualmente non, pero hai moita xente que acaba sendo despedida. E o terceiro punto, aprobar outros cambios legislativos para reducir a jornada laboral, algo que pode se queres facer un estudio, que a Xunta faga un estudio sobre a repercusión, pero todos os que hai ata agora feitos di que a reducción da jornada o que vai a permitir é incrementar a productividade, non reducila. Traballando menos horas, traballan máis productivamente, entón non redundan en detrimento dos empresarios, senón todo o contrario. E por último, o de reclamar que se complementen as transferencias, que a Xunta faga exercicio do que ten e que pida ao Estado que se transfieran as transferencias. Entón, sobre isto é do que tiñas que falar. Se estás a favor ou non. Ou estades? Bueno, creo que ben claro, que estuvo explicándonos... Dos puntos non falou. Este hombre non o entendeu, pero eu entendí. Por entenderlo a mí? Pero será tamén pola tarde. La cabrón está a digestión. Bueno, esta está claro. Será que no, que estamos dicindo que quedou ben claro pola nosa parte, pero bueno, a palabra o portavoz do PSOE, pero bueno, que en este caso delega a portavocía na concellería. Perfecto. Bueno, nos xa te adianto que estamos a favor. Pero sí que temos algunhas puntillas. Vou dar un pouco, solo vamos, un segundo de razón a Antonio Esparís en canto a que hai algunha incoherencia na exposición de motivos. Eso é certo. E despois, tamén é certo que é unha proposta excesivamente ambiciosa, o cual está ben, pero claro, igual é excesivo. Que evidentemente para nos ben e apoiámola, pero sí que reconocemos que igual é, sabes, difícil, moi difícil. Ao mesmo tempo damos a razón co convenio vamos ao convenio conserveiro, que aí PIGA e UGT lucíronse mazo. É dicir, cobra máis un grupo
inferior, o grupo 6, que está un grupo que está ocupado maioritariamente por homes, que o grupo 5, que está ocupado por mulleres, e etcétera, etcétera. E entón hai un montón de desigualdades que realmente foi apoiado por dos sindicatos, CIGA e UGT. Vale. En canto á reforma laboral do 21, sabemos que ten sombras, moitas sombras. Sabemos que fixo desaparecer os contratos por obra e servicio e potenciou outros, como os fixos de continuos. En materia de despido improcedente non se volveu aos 45 días de indemnización por ano traballado e non se rematou ca figura do traballador autónomo económicamente dependente, é dicir, ese traballador, o falso autónomo que se coñece, ese autónomo que factura o 75% para a mesma empresa, non? Que é unha figura da que abusan en presuicio dos traballadores, por exemplo, empresas de reparto, que en vez de contratar, contratan autónomos. Entón, iso vai en detrimento de traballadores. Por lo tanto, compartimos a necesidade tamén da derogación completa da reforma do 2012, da reforma de Rajoy, que foi unha reforma que non só non sirveu para crear emprego, senón que sirveu para abaratar e facilitar o despido. Creemos tamén que o actual goberno está paulatinamente, moi pouco a pouco, mellorando esa situación, pero tamén vemos a situación social que hai actualmente. Quero dicir, falábase a semana pasada das 37 horas e media semanais e como se puso Garamendi, por Dios. Quero dicir, entón imagínate se lle falas de 35, o señor dalle algo xa. Entón, temos que ser conscientes que ca reforma do ano 2012 os traballadores perdemos moitos dereitos que foran adquiridos polos nosos pais e polos nosos avós no ano 94, sobre todo, no ano 84, e que temos que volver a recuperalos, e recuperar implica anular completamente a reforma do 2012 e mellorar a reforma do 28. Por lo tanto, nos vamos a apoiar, ainda que sí consideramos que é difícil, sabes? E casi unha utopía que isto se consiga nesta situación actual, vale? Sí vamos a apoiar. Nos vamos a votar en contra da moción. Nos a favor todo. Eu hoxe non teño rogos, só teño dúas preguntas, hoxe non apetece nada o de rogar. Sí, dúas preguntas, pero non é porque vayan antes porque quere cambiar a orde, que non teño rogos, entón hagamos directamente non importa as preguntas. A primeira é a respecto desta información que aparecía nas actas que se enviaron da Xunta de Goberno a respecto da delegación na alcaldía sobre as negociacións ou actuacións ca subvención de comunidades enerxéticas, pola que se lle cede a usted a capacidade de negociar e actuar nese sentido sobre unha comunidade enerxética de Rois aínda pendente de constituir, non sei se a esta altura xa está constituída ou non, entón saber un pouco tamén permitir aí a tamén de abrilo ou non abrilo a outras entidades, entón, bueno, que nos preguntaran en que estado está iso, que xestións se fixeron, si se falou con empresas ou particulares, ou se ten previsto falar con empresas particulares para que se sumen a esa comunidade enerxética, si se vai ter que excluir só os edificios públicos e demais, bueno, como está aí esa documentación, e é unha cuestión que además o BNG no seu momento lle preguntara xa por que non se sumara a subvención, e dixo que iba a mirar, e agora para esta información, pois saber que se fixo. Bueno, de principio, a idea era poñer os edificios públicos e que se podía sumar máis xente, prácticamente. A idea, a primaria, é porque hai varios edificios públicos, tanto aquí como en Urdilde, que é onde máis incide pode ter, e si que se podía sumar máis xente, lógicamente.
Pero o que van a poñer, entendo, placas. Sí, bueno, estamos todavía jurídicamente co tema da creación da comunidade enerxética. Entón, a partir de aí, despois xa vamos a desarrollalo de tal que se beneficie a maioría da xente, claro. Donde se poida, non? Neste caso están aquí cerca, o polideportivo, no multiusos, onde sea, en el centro médico mordido, nos colexios, bueno. Pero todavía non teñen nada avanzado. No, estamos avanzando sobre eso, pero todavía estamos no tema jurídicamente sobre crear a comunidade energética. Estamos eso. Pero sí que solicitamos, lógicamente, estamos dando cabida a eso. E a posibilidade de participar nas subvencións públicas? Sí, tamén. O sea, que ainda non teñen moita información, ou por menos non queren ter. Vale. A segunda pregunta é a respecto das licencias de obras, que tamén aparecen nas actas de goberno. Queremos preguntar especificamente sobre, bueno, aparece con outra denominación xurídica, pero bueno, o que sería a planta de Eslarresa, que, bueno, que xa o BNG ten falado, xa non con esta legislatura, sino en mandatos moi pretéritos sobre esa esplanada que se fixo aí, afectando en grande medida o que sería o cauce do río, ou a beira do río. No seu momento, incluso aquí neste concello, se chegou a negar polo alcalde que está aí que eso non era de Rois. E agora se lle conceden licencias urbanísticas. Entón, cando se concederon esas licencias urbanísticas para construir esas naves, a legalidade da esplanada tivos en consideración polos técnicos que visitaron ou, bueno, entendo que agora de repente sí que o terreo é de Rois, non? Porque se lle concedeu licencia, pero a esplanada que está invadindo a beira do cauce do río, eso tivos en consideración ou fixos unha actuación de inspección que determinou que eso está perfectamente correcto e legal ou pasouse de largo sobre iso? Bueno, non sei a que se refiere usted con esplanada. Home, pois... Se está en Rodo, pero se mira de frente, vese bastante sobresae. Eso, claro, eso usted pode, eso ten unha opinión. Digo, en claro, se considera... Non, opinión, hai unhas licencias para unhas naves, pero non houve unha licencia para facer ese desmonte, ou esa, chamamos esplanada porque embate para adiante. A ladeira vai así e aquí está así. Aquí xa veu... É un talude, se quere. Un expediente durante moitos anos que é sobre as grelas, donde directamente se dirime o que é solo industrial e toda esa forma que dá outra xunta, lógicamente, nos despois de todas as exposicións públicas de un lado e de outro, con times evidentes con dificultades de tantos anos que levamos feito, viaxe, xa digo, dixo moitas veces, botamos moitos anos, logrouse por fin que a Xunta, bueno, inspeccións de medio ambiente, que con todo eso está todo lógicamente legal, e nos, ao final, demoslle a licencias que non nos porque entenden que a obra previa está dentro da legalidade. Nós o que fixemos foi, eu non sei exactamente a que se refiere usted, eu que si sei é que todo o que levamos traballado con todos os informes jurídicos cumplen a legalidade total. E por eso, precisamente, non sei, a mellor que usted ten unha opinión ou unha cousa, é unha cousa súa. Eu preguntei, non dixen nada. É unha cousa súa, non estamos dicindo que cumplimos, cúmplese totalmente, estrictamente ca legalidade. Depois de moitos anos, de moitas voltas que se deu, moitas exposicións públicas, informes xurídicos, medioambientais e todo, chegou ao extremo de que cumplía todo e se deu. Pero o cual non quero dicir que usted teña unha opinión. Estaba construindo de forma ilegal, non? Hasta agora. Porque eso era solo rústico. E agora cambiouse. Vamos a ver, non é que... A sectorización que se fixo é legalizar unha situación irregular. Me parece normal que se legalice, como pasa que non se pode facer así. Bueno, o que fixemos aquí, desde fai anos, que se leva traballando, se logrou darlle cabida legal a todo o que había, totalmente legal, e o que se fixa aprobar. E é unha cousa importante para o noso municipio. É unha cousa importante. Desde logo que é moi importante. Pero había unha situación irregular ou non había? Pero vamos a ver, é unha situación que leva moitos anos. Evidentemente, ustedes non podían expedir unha licencia de obra para construir un suelo ruso. Colín, pero vamos a ver. Estábase facendo. Pero non sei si aquí estamos poniendo, tamén preguntando a mí, sí, se estaba, se legalizou a situación previa. Como era? Te digo, estoy explicando que hai. Vale? Vale. Está legal e todo eso.
Vale. Que queres? Robos, preguntas, emenda viva? Sí, eso. Robos. Robos. Vale, pois vamos a parroquia repasar tamén. Hai a pista esta que vai dende a peluquería de Lorena hasta a Neira de Pasto, que está totalmente estragada. É unha pista que ten bastante tránsito, aparte por aí acceden a urbanización da Candariña, que ten, bueno, un dos das urbanizacións máis relevantes que temos aquí no noso concello. E no seu tramo final, aparte, pasa o camiño portugués, o cal creo que é importante que lle damos unha preferencia a esta carretera, porque a verdade que está estragadísima. Aparte, ten ao final os traballos que levante, bueno, que pasa tamén en moitos outros lados. Entón, vamos, facer un robo para que, cando se poida, evidentemente as necesidades que hai, os recursos que hai, pero cando se poida, pues, se arranxe. Con respecto ao Centro de Saúde de Rois, creo recordar que lle dixo unha vez aquí quero recordar un pouco incidir neso, nas das portas por sensor, porque sí que é importante, seguiu pasando a min, houve xente que me volveu a dicir, estou totalmente de acordo con eles, creo que dicir o acceso, se vas nunha cadeira de rodas, se vas, personas con dificultades, pois creo que por sensor é bastante, porque tal como está agora é complicado para esta xente. Quero tamén incidir en que o Centro de Saúde de Rois non ten saída de emerxencias, é obrigatorio que os edificios públicos teñan saída de emerxencia, entonces habrá que buscar a forma de dotar de unha saída de emerxencia. E despois o terceiro rogo con respecto á ruta de senderismo das Fenicias, que estes días estuve mirando e tal, con respecto ao festival, pois estuve mirando. E sí que é verdad que tamén me quixeron varios veciños, sí que a madeira está bastante estragada, está rota en algún sitio, bueno, xa temos uns anos, evidentemente todo non é eterno. En canto á sinalización, refirme a madeira, tanto de sinalización como algún pantalán, como algún tamén poste destes que sirven de, que vai cos cordeles e vallas. Nada, facer un robo para que o reviseres todo e as necesidades que a mellorase de sustitución desa madeira, pois se proceda. En canto á sinalización, creo que era importante, tamén o falei, poñer unha pegatina ali do QR de acceso, porque eu creo que había en internet, na página web tiña desa ruta, co vídeo, con toda a información. Entonces, creo que na de rebasar, si que ten un código QR que tipo de sinalía e tal, esta non, é simplemente facer unha pegatina pegar ali para que a xente poida coller, porque si que se perden, ás veces pérdense pola sinalización que está rota, e tendo un QR, pois, a mellor collen é sempre, é un beneficio, pero bueno, botar unha pegatina. El día do lixo que estaba ali na lavadora, tal, xa está, que estaban ali nos laterais, que se non lo retiraron. E o efecto pero hai uns meses había así un vertedoiro de nada. Non, eu fiz unha... Deberon nos recoller onto, entón. Ese foron recolledos a casa do Porto aí, non sei se recolleron algo, non? Sí. Eu outro día fun, así que había algún árbol caído e tal, pero lixo non vi, non? Vale, con respecto ás preguntas, quero lle preguntar en primeiro lugar polo camiño este que íbamos preguntar en Moinda Baixo, sabe, que veo que foi na sesión do 6 de setembro de 2021 a desafectación dun camiño no lugar de Moinda Baixo, con intención de permutar, sabes, era o camiño este dos veciños que tiñen dúas fincas, unha de cada lado, entonces cambiaban unha por outra, evidentemente, perdían os terrenos, ganhaba o concello como ten que ser legalmente, pero iso atascouse, enredouse, a última información que nos deron é que estaba en registro e atascado, que tiñen que facer unhas modificacións catastrales. Non sei en que situación se atopa. Sí, pues está todavía, está... Os plazos que barallan. Non, están as personas que, as interesadas, están e non todavía teñen problemas de... E non seguiron con problemas, porque estaba en registro e había bastantes problemas. Entón, ainda vai para longo. Sí, vamos a ver, porque lle dan meter voltas a eso. Xa, quero facerle tamén unha pregunta con respecto á licitación do SAT, en que punto nos atopamos. Xa, me vou dar máis voltas, Me falta, levamos 20 anos falando. No están, estamos con esto ahora mismo, estamos, é verdad, preparando o perfil, están mirando, está bastante avanzados. Pero bastante está avanzado na... É dicir, que en setembro vai estar, por exemplo, a licitación. Non lle quero decir a fecha exactamente, pero sí que vai rápido. Ahora mismo vai rápido. Están mirando, pues, hai problemas, bueno, o tema dos precios, mirando, unha cousa ou outra, están mirando eso.
Vale, e a última é con respecto ás cunetas, aos desbroces das cunetas das pistas municipais, porque noutros anos, bueno, a verdad que calquera pode ver, hai bastante, non sei se en todas as parroquias rois, pero por aquí hai bastante descoido, están bastante abandonadas. É raro, porque sempre se metía no mes de maio un reforzo, para, bueno, porque neses meses todos sabemos que a vegetación medra máis, é necesario, entonces, para que estas alturas todo era todo limpo. Entón, non sei que está pasando, porque a xente queixase, non sei se me pode explicar porque a estas alturas está casi todo sin desbrozar. Este é un ano especial tamén, porque estamos a chover e cantar o sol seguido. Se un observa, se un limpia unha finca ou unha cuneta, lógicamente, aos 10 días ou 15 días volve a ter maleza, igual se limpiou fai un mes e medio ou 2 meses e volve a ter a maleza. Están sin limpar. Está moito, no, pero bueno, É que se non vai o trator a apañar, non é que se medre dentro dun mes, que non sei se aquí están pasou algo con o trator, non sei que pasa. Ou están non se contratou o reforzo. Está contratado o reforzo e outros homeneos, pero que lógicamente que hai están limpiando, as parroquias, as festas, están limpiando igual, pero bueno, pode ver como todos, era un mapa atraso, pode verlo, pero realmente Ahora por la tarde estaba pasando limpiando a niñas, pois por aquí está todo abandonado, vexo máis en Veroña tamén está bastante abandonado, se te queixas, eu tamén vexo, e a verdad que extrañoume tamén porque non é normal, claro, non é habitual estas alturas, sí que é verdad que choveu, pero o trator desbroza igual chovendo. Sí, pero bueno, medra moito máis, medra en sitios que se limpiou un maio xa está outra vez mal. Pero eu por eso vou preguntar, se non se contratou o reforzo, non sei o que pasou, porque como tamén que queres cambiar a non é que parar o trator, é que houve dous máis. Entón non sei o que pasa, sinceramente. Pero cando empezaron? Porque o rollo tamén aquí que queres cambiar ya a cabeza tractora. Sí, pero vai ser cambiado. Tamén dixen que vai ser eso. No, eso tamén, claro, unha avería como no taller tamén, pero bueno, ese é un tractor, pero hai máis Fixo de medida está acabando as ancas. Pero ese é o trator nunca Vai máis baixar fora. se vai cambiar o brazo do non se cambiar. tamén pensei que sería eso. Pero tú avería unha semana de días, é unha semana de días de Sí, porque é o que dixaches ti, chove moito e calor. No, pero ano pasado é un cultivo malo. Nós traemos outro, e temos a maiores son un tractor máis. É que aquí sobre todo que abaixo Moito motivado, se foi un increíble, verdad, que quereza máis. porque se non matábamos, pero claro. o campo da festa sempre se limpou, Foi outra zona da festa ano pasado, que a semana está en enero, van de verdad. ten que ser. A semana está en Ou se non enero. lava da casa. Como bailamos? Sí, por aí da É que checan nos erva aquí. A do Concello está por universal trabalhar. Alá xa se pañou por un veciño, Está en averías, xa non podías aparcar. No, por eso estou preguntando se No, pero como averiamos, volveu a averiar, bueno, por eso precisamente vamos a repoñer, ¿no? Poñer unha nova, pero independientemente hai tractores hai reforzo, Pero non ese solo que é o brazo. O brazo continúa. Si, pero temos outros dos tractores máis, non? O sea, que están traballando para que... Pero os outros son o reforzo externo. Sí. Pero bueno, quero decir que vamos, que están aí. Pero bueno... Bueno, quería dixir aí, porque a verdad que eu vexo pero fai falta... tamén a xente moi limpia. Pero fai falta... No, que sí, pero neste tempo... Evidentemente non sei todas as parroquias, porque No, tengo que teño, eu sei no que pañas na horta e hai que pañar outra vez. Os 8 días está. Sí, hombre, xa sei. O que penso o contrario. Pero bueno, hai sitios que se ve que... E sabes el nivel donde se tende a roupa, o que tende fora, normalmente. Pero donde non pañas... Pero onde se pañe aos 10 días, ou antes de 10 días, hai que volver a pañar. Se orballa, e vas a poñer a mañana. Sí, a ver, é un ano que hasta nos desespera. Outra vez. Ahora, efectivamente, a veces non se paña, pues non estás en pañar, efectivamente. Pero bueno, estás... Vale. Bueno, pues nada. Moi ben. Que teña un bom fin de semana. Igualmente.